Os gimnasios da comarca están a registrar moito máis movimento este 2022. As previsións apuntan a que o arranque do próximo ano será igual de bo ou mellor. Quedo mes para que remate o 2022 e moitas persoas apuran ata o último momento para completar a ansiada lista de propósitos que escribiron a principios de ano. Un claro exemplo irá ao gimnasio que nesta última tempada se viu incrementado o número de usuarios que optan por levar un estilo de vida saudable despois do Covid, cando empezaron a abrirse as restricións, eh, tivemos un unha acollida importante de xente e agora mesmo estamos, mm, a verdade que contentos. A cousa mellorou moitísimo, comparado coa situación que estábamos levando, e agora esperamos que tamén despois das Navidades, antes das Navidades non, despois das Navidades é que é o, o momento máis forte incluso aínda. Ir ao xinaxio é a rutina de moitos mozos e mozas que buscan manterse en boa liña todo o ano, pero tamén están os novatos que se lanzan a esta nova actividade. Un día, a verdad, que a rapazada en, en conxunto está bastante preparada, están bastante o día en tema de nutrición, en tema de preparación, entón, xa eh, eles venen cun, cun, pre, cun preestablecido entrenamento, sabe? se venen cunha idea moi clara, nos asudamos e damos un apoio a maiores, e a verdad que ben despois eh, bueno aí a, a, o, a xente dos meniños eso é os pais deixan os rapaces e nos encargámonos de todo e despois tamén hai outra xente que ven neófita totalmente que non, non ven de cero e o típico quero estar bien quero que me Me baje peso, quero menos talla, bueno, iso é moi típico, pero bueno, aí sí si que hai moito que, moito que falar. E para os principiantes que queira manterse o mellor é buscar un equilibrio unido a unha boa dieta. É mantenimento. Os músculos necesitan os movimientos, entón hai un montón de máquinas, vamos, a baixa temos un montón de máquinas, e todo, hai máquinas para todos os grupos musculares. Entón, o que si lle dicimos a xente, cando non ten preparación mínima, entre comillas, pois é unha tonificación xeral de todos os músculos. E despois metemos un poquinho de cardiovascular, elípticas, bicicletas, cintas de correr e entonces buscamos un equilibrio. Unha vez se empeza no mundo do fitness, hai que respetarse sempre os descansos para que os músculos podan recuperarse. A idea moi personal miña son tres días ou catro como moito a semana. Entrenar dous, lunes, lunes, martes, descansar miércoles, entrenar jueves, viernes, por exemplo, sería unha moi boa, que a mí me gusta moito, porque tamén me gusta que o fin de semana que a xente se olvide de entrenar e que tamén lle dé un poquinho de gusto ao corpo. E despois tamén está o outro típico que pode ser lunes, miércoles e viernes. É dicir, empezamos o lunes traballando, descansamos un día, miércoles entrenamos, descansamos xoves e o vendres volvemos a entrenar. Entón, como viernes metemos unha carga importante, despois é o sábado e domingo, descanso. Logo das celebracións de Nadal, moita xente volverá a apostar polo ximnasio, a materia pendente da lista de propósitos que cada ano ocupa os primeiros postos.